Pois foi un orgullo, estou particularmente satisfeito como decano do Colexio de Xornalistas por este traballo, esta proposta de traballo que trouxemos hoxe aquí á facultade. Quisemos trasladar aquí aos asistentes debate, opinión, pensamento crítico, ademais do convencemento de que o xornalista xoga un papel fundamental na sociedade e que é responsabilidade do individuo xornalista a autoexixencia para manter a credibilidade como ferramenta clave para afrontar os retos que enturban a normal convivencia. Falamos do desafío que supón o avance do pensamento extremista en toda Europa, de cal debe ser o noso papel, das mentiras, das fake news, como estrategia informativa e de como facer fronte á era da desinformación, das ameazas que a nosa profesión ten na era digital. E rematamos cos ataques á liberdade de prensa. E é que os interesados en desinformar e en mentir seguen atopando no xornalismo veraz, e así deberá seguir sendo, no xornalismo veraz e independente e profesional o principal obstáculo para os seus intereses. Agradecemos dende o Colexio de Xornalistas de Galicia non somente a asistencia, senón a inestimable colaboración da Facultade de Comunicación da Universidade de Compostela, en particular do seu decano que despedira este acto, Xosé Ramón Pusa, tamén a implicación dos e das colegas de profesión e docentes que responderon á chamada da nosa institución, así como a quen dende o Colexio Profesional a quenes fixeron posible esta xornada. Agradezo tamén a colaboración da Asociación de Enxeneiros, o Colexio Oficial de Enxeneiros de Telecomunicacións de Galicia, a Federación Internacional de Prensa, e lembro a quenes cursades estudios de xornalismo que o Colexio é a entidade que por lei representa a esta profesión, que o alumnado que teña superados a metade dos créditos xa pode darse de alta en calidade de colexiado, estudiante, e que ten os mesmos dereitos que o resto de colexiados e colexiadas agás no que atinxe as votacións, só que de xeito gratuito esa colexiación. A nosa intención que esta iniciativa teña continuidade sempre que dispoñamos de financiación. Isto foi realizado con recursos propios exclusivamente do Colexio de Xornalistas de Galicia. Lembrade tamén que neso de xornalistas que cada ano dende o Colexio de Xornalistas promovemos a Bolsa Nacho Mirás en colaboración coa banca e a propia facultade para proxectos promovidos polo alumnado do último curso. Resumindo, reivindicamos o xornalismo, o papel do xornalista durante toda esta xornada, durante toda esta actividade con diferentes ponentes. Foi un placer ter compartido este día e esta xornada sobre a desinformación e as ameazas á liberdade de expresión, sobre os retos do xornalismo fronte á irrupción dos extremismos. Un placer e até unha nova ocasión. Bueno, pola miña banda, nada máis que dar os parabéns ao Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia por ternos convocado hoxe aquí para facer realmente este exhaustivo análisis da situación da profesión xornalística con unha sesión maratoniana de casi 10 horas e ademais cas dificultades que tuvemos no propio centro por estar a cabalo de 2 congresos que se estaban celebrando simultaneamente, o cal personalmente me impediu a min asistir a todas as sesións que me hubiesen interesado moito que hoxe tuveron lugar aquí. Evidentemente esta profesión, como mundo en general, está pasando un momento difícil, particularmente complexo, e que gran parte da solución, aínda que non debemos asumir a responsabilidade dos xornalistas de todos os males do mundo, pero gran parte da solución tamén pasa polo noso traballo, pola reorientación do xornalismo para que atope un lugar digno na sociedade de comunicación e non se deixe afogar por esta aparente comunicación que fluye por todos os lados e que no fondo non é unha información racional como debería ser para construir unha sociedade mellor. Creemos que o xornalismo ten que reinventarse como profesión, que ten que poder vivirse desto, senón non hai profesión, e que evidentemente todos temos que dar o callo para que isto seña posible. Hoxe non vamos a solucionar o problema, pero aprendimos moitas cousas para encamiñalo. Moitísimas gracias a todos por acercarse hasta aquí e para mí é unha satisfacción ver caras coñecidas de bellos alumnos, hoxe profesionales, e tamén de ver a presencia de alumnos que dentro de pouco estarán nese depauperado mercado laboral que nos afoga. Moitísimas gracias a todos.